Bos días a todos. Comparezo despois de manter esta mañá unha nova reunión do Centro de Coordinación Operativa ás 11 horas, posto en marcha, como se sabe, para facer frente á pandemia de coronavirus. Despois de celebrar unha reunión, finalizada esta, tamén do Consello da Xunta, na que aprobamos o decreto para deixar sin efecto as eleccións previstas para o día 5 de abril. Antes de nada, como é habitual, permítame que informe da situación ás 18 horas do pasado día, de acordo cos protocolos que sinala o Ministerio de Sanidade a todas as comunidades autónomas. Quero dicirlles que hai un falecido máis, sería a cuarta víctima en Galicia. Se trata de un home de 72 anos que estaba ingresado na unidade de cuidados intensivos do Hospital Público da Coruña e que tiña, eso sí, varias patoloxías previas. A situación, como digo, ás 18 horas do día de onte, o número de casos activos en Galicia é de 324 casos, 12 están en UCI, 63 en hospitalización e o resto en domicilio, 259. Por lo tanto, dos 334 casos, os pacientes que están en UCI representan o 3,6%, os pacientes que están en hospitalización o 18,9% e os pacientes que están en domicilio aillados o 77,5%. Si comparamos este dato das 18 horas do día de onte co dato das 18 horas do día de antonte, hai un incremento no número de casos activos do 17%, un incremento no caso de pacientes en UCI de un 33% e un incremento de casos de hospitalización de un 21% e un incremento de casos de reclusión en domicilio do 15%. Esta é a situación con datos protocolizados polo Ministerio de Sanidade, que daremos todos os días recollendo os datos activos das 18 horas do día anterior, cumplindo así a normativa que estableceu o Ministerio de Sanidade para todas as comunidades autónomas e todos os servicios de saúde. Como tiñamos advertidos, cada día estamos rexistrando máis positivos. Os contaxios se incrementan, como se preveía nas curvas epidemiolóxicas. Galicia sigue facendo probas e, en consecuencia, o feito de facer moitas probas diagnósticas o que acredita é que vamos a descubrir máis positivos. Pero pensamos que ese é o obxectivo e ese é o procedimento axeitado, porque cantos máis pacientes estén diagnosticados, máis pacientes os podemos tratar. E, en consecuencia, si necesitan aillamento en domicilio, empezan o aillamento e este período de 14 días e empeza, por conseguinte, a posible cura no período de 14 días aillados na súa casa. E, por suposto, todos os diagnosticados con situación grave entrarían na planta dos hospitais de Galicia ou na UCI en función do seu agravamento de estado de saúde. É necesario, por conseguinte, seguir habilitando medidas para a contención do virus. E a medida para a contención do virus, como todos ustedes saben, é quedarse na casa. Intentando aprender da experiencia de outros países e rexións, vamos a seguir propoñendo un confinamento nas casas de todas as persoas que non teñan a obriga de ir a traballar ou de todas as persoas que estén dentro do listado de establecementos que poden seguir abrindo con normalidade, eso sí, coas precaucións de espazos entre as persoas dictadas polas autoridades sanitarias. Quero dicirlles algunhas das medidas que acabamos de adoptar no Centro Operativo de Coordinación relativas a tres asuntos. En primeiro lugar, como non pode ser de outro xeito, as medidas relativas ao ámbito sanitario. Informamos neste centro operativo
que xa estamos definindo hotéis aptos e accesibles para asumir hospitalización de pacientes en caso de desbordamento do número de pacientes en hospitais públicos ou privados. Temos contactado coas 6 federacións de hostaleiros de Galicia para cotexar as disponibilidades dos establecementos máis axeitados, tanto para a accesibilidade, por tamaño, por distribución ou por proximidade aos centros sanitarios máis importantes. En segundo lugar, puxemos a disposición do operativo sanitario os centros e establecementos sanitarios privados, así como o seu persoal. En consecuencia, a través da Consellería de Sanidade, este centro operativo ten a súa disposición todos os hospitais e clínicas privadas ou concertadas de Galicia. En terceiro lugar, dimos a instrucción de reprogramar a todos os hospitais privados ou concertados a súa actividade non urxente para posibilitar necesidades non previstas ou imprevisibles e que estean a disposición de esas necesidades non previstas ou difíciles de prever. E poñendo a disposición do 061 as ambulancias, os equipos e recursos humanos de todas as empresas de transporte sanitario en Galicia. En segundo lugar, despois de falar de estes acordos en materia sanitaria, este centro operativo traballou en incrementar os efectivos para colaborar nas labores de contención e de asistencia ante emerxencia, colaborando e coordinándose coas forzas e corpos de seguridade, coas policías locais e cos efectivos de protección civil e, por suposto, co exército despregado polo Ministerio de Defensa. Así, en primeiro lugar, temos decidido poñer a disposición dos concellos a posibilidade de reforzar as súas plantillas de policía local a través de un procedimento específico e simplificado. Con 120 auxiliares da lista de contratación existente tras a realización das probas unificadas de policía local que fixemos fai uns meses e, ao mesmo tempo, contratar o persoal que aprobou na convocatoria pero que se atopaba sen praza. Por conseguinte, todos os concellos que teñen policía local ou aqueles que non tendo a queran ter, teñen a disposición todo este instrumento para poder incrementar a policía local de acordo cos parámetros que acabo de referir, persoas que acreditaron superar con criterio de mérito e capacidade as probas, pero que quedaron sin prazas como consecuencia de que este día o número de prazas convocadas na oposición. Outra medida novedosa é a posibilidade de que o persoal de servicio de extinción de incendios colabore na asistencia e na loita contra a xestión do virus e o fagan especialmente no ámbito rural galego. Evidentemente, a función principal e prioritaria destes profesionais seguirá sendo a loita contra o lume, pero, dado o momento no que nos atopamos, poderán tamén colaborar en funcións como vixiar zonas no rural, camiños e pistas para garantir que se cumple o confinamento, así como, no caso de que fora imprescindible, outras forzas e corpos de seguridade do Estado non tuveran efectivos, pois auxiliar a persoas que viven en lugares de difícil acceso e facerlles chegar os víveres ou o material sanitario imprescindible. En definitiva, máis medios e máis persoal, tanto de policía local como poñer a disposición todo o servicio de extinción de lumes forestais da Xunta de Galicia. A terceira cuestión que tratamos no centro operativo, do que forman boa parte das consellerías, foi a constatación de que sigue sendo a prioridade número 1 nestos momentos é a necesidade perentoria de material sanitario. E volvemos, en consecuencia, a poñer en riba da mesa a necesidade de equipos de protección individual. En primeiro lugar, por suposto, para centros sanitarios e para ambulancias, para residencias de terceira idade e para centros de discapacitados con internamento, para personal de servizos e emerxencias de protección civil, para o personal e operarios do Servicio de Recollida e Tratamento de Residuos no seu caso, e, entre outros moitos colectivos que están traballando día a día arreo na loita contra o coronavirus e que precisan medios para facelo con maior garantía e seguridade.
Neste sentido, aproveitando a presenza do delegado do Goberno na reunión a través de videoconferencia, volvimos a recordar a necesidade de que o Executivo Central, a través do Ministerio de Sanidade, por decisión do propio Executivo, é o único autoridade competente para distribuir material sanitario en España e, polo tanto, tanto onte como hoxe, onte ao ministro, hoxe a través da delegación, pero tamén o reiteraremos o ministro de Sanidade, a prioridade número 1 para Galicia neste momento é contar con material sanitario dabondo. Esa é, sin dúbida, a nosa prioridade. Insisto en que isto non significa, polo contrario, ningún roce ni ningunha enmenda ás actuacións do Goberno Central. De feito, eu quero destacar o espírito constructivo e de cooperación e de vontade máxima que presidiu esta comisión de coordinación e que está liderada pola Xunta de Galicia como autoridade máxima na comunidade autónoma. Por lo tanto, colaboración máxima ao Goberno Central e colaboración tamén cos concellos galegos, e agradezo a presencia do presidente da FEGAN na reunión de cooperación deste comité operativo que tivemos ás 11 da mañá neste lugar do 112-061 na Estrada. Unidade de todas as administracións por riba de cores políticos, unidade de todos os galegos a prol dun obxectivo común. Ante adversidades, este pobo saca o mellor de sí e vai a demostrar, como veu demostrando nos últimos días, que é capaz de actuar sin fisuras, antepoñendo o interese xeral aos intereses particulares. Como teñen feito tamén, e quero subliñalo, os representantes dos partidos políticos. Porque, como lles decía, na reunión que tivemos hoxe no Consello da Xunta, aprobamos o decreto polo que se deixa sin efecto, repito, se deixa sin efecto a convocatoria electoral que estaba prevista celebrar o 5 de abril e que non se celebrará en ningún caso. Despois de un acordo, creo que moi importante, entre todos os principais partidos representativos da comunidade, de acordo coas xuntanzas que tivemos no día de onte e no día de antonte, e de acordo tamén, vostedes xa coñecen a opinión do Goberno da Xunta de Galicia, éramos conscientes, o propio Goberno, de que a celebración das eleccións era completamente inviable desde fai moitos días e tamén eran conscientes a maioría dos partidos políticos de que nesta situación celebrar eleccións autonómicas resultaba inviable. E tamén era consciente, sin ninguna dúbida, toda a sociedade galega. Pero nos faltaba concretar esa anulación, cousa que non era sinxela. E non era sinxela por motivos xurídicos, por motivos técnicos. Por qué? Porque non houbo, nin había, ningún antecedente ante unha circunstancia como esta. En España, en 42 anos de Constitución, nunca se dera o caso de ter que anular unhas eleccións previamente convocadas e unhas eleccións que estaba correndo os prazos, incluso que estamos a 24 horas de empezar a campaña electoral. Por lo tanto, xa habían transcurrido 34 días dende que se convocou as eleccións aproximadamente. Por tanto, había un baleiro legal da legislación vixente e podían existir suspicacias ou resquemores por parte de todos os partidos políticos que se tiñan presentado as eleccións. Dada a proximidade coa cita das urnas, había que actuar con unha meticulosidade legal extrema. Sin embargo, en apenas unhas horas de diálogo, fomos quen de chegar a un consenso ao respecto que hoxe quedou refrendado no decreto aprobado polo Consello da Xunta que acabo de asinar, que será publicado este mesmo día no Diario Oficial de Galicia e será remitido ao Boletín Oficial do Estado para a súa publicación, e que, insisto, deixa sin efecto definitivamente o proceso electoral de eleccións autonómicas ao Parlamento de Galicia. Deixa sentadas tamén as bases da futura convocatoria, digo futura convocatoria, das eleccións ao Parlamento de Galicia. O decreto foi aprobado despois de coñecer o dictame da Xunta Electoral Autonómica que esta mesma mañá dictaminou.
De acordo con esta Xunta Electoral, ten refrendado a decisión tomada por todos os partidos e se deixa sin efecto cunhas conclusións moi claras. Extracto as conclusións do dictame da Xunta Electoral. Primeiro, que a repetición íntegra do proceso é a mellor solución para garantir que se poidan dar as condicións adecuadas para unha nova celebración de comicios. Repito, repetición íntegra do proceso electoral. Segundo, que a decisión de que as eleccións autonómicas non se celebren corresponde ao presidente da Xunta dados os estados de alarma dictados polo Goberno Central e o estado de emerxencia sanitaria dictado polo propio Goberno Autonómico. E terceiro, que a Diputación Permanente, de acordo coa Xunta Electoral, a Diputación Permanente do Parlamento non é imprescindible para o desenvolvemento deste procedimento en concreto. Así pois, e coa validación por parte da Xunta Electoral, aprobamos hoxe o decreto que ven a deixar sin efecto as eleccións que estaban convocadas e agora xa están completamente anuladas, digo, para o próximo 5 de abril. En consecuencia, queda sin efecto todo o proceso electoral que tiñamos en marcha. E digo todo. O censo electoral sin efecto, as candidaturas de todos os partidos políticos sin efecto e o resto de actos administrativos ou actos políticos que se dictaran dende o día da convocatoria ata o día de hoxe. De tal xeito que, en canto se levante o estado de alarma, estamos xa falando de futuro, decretado polo Goberno Central, e en canto se levante o estado de emerxencia decretado pola Xunta de Galicia, procederemos a convocar desde cero as eleccións autonómicas coa particularidade de que serán oídos os partidos políticos antes de que o presidente da Xunta decida a data exacta. Coa publicación da deixación sin efectos no Diario Oficial de Galicia e no BOE, os galegos quedarán, polo tanto, dende ese momento oficialmente desconvocados para ir a votar o próximo 5 de abril. E inmediatamente quedan convocados para seguir no reto que nos ocupa, que é o reto moito maior, e que tamén definirá o presente e o futuro de Galicia. En lo que todos nos debemos de centrar e traballar unidos, que conter o virus e minimizar a afectación de persoas. Minimizar a súa afectación na nosa sociedade, na nosa economía e, por riba de todo, na nosa saúde. Salvar vidas é a única prioridade. Diría, non só a única prioridade, senón a prioridade absoluta. E todo, absolutamente todo, depende de adicarnos exclusivamente a este obxectivo. A maioría das cousas dependen de nós e, en consecuencia, todos e cada un vamos a seguir traballando en este obxectivo colectivo, neste obxectivo histórico, en esta situación histórica que lamentablemente estamos vivindo. Pensábamos que nunca viviríamos unha situación como esta. Pensábamos que isto quedaba restringido a películas ou libros de ciencia ficción e, lamentablemente, a ciencia ficción se convertiu en realidade e estamos nunha situación, diríamos, de extraordinaria dificultade, pero tamén con renovadas esperanzas. Por iso, como sempre, lle agradecemos a súa atención e non esquezan de que hai que cuidarse. Por lo tanto, sigan cuidándose. Ese é o seu deber, o cuidado extremo, propio, en primer lugar, da súa familia e dos seus compañeiros de traballo. Este é o obxectivo e alcance da convocatoria desta rolda de prensa no día de hoxe. Moitísimas grazas, quedamos a disposición se houber algunha pregunta de algún medio de comunicación. Moitas grazas. Faro de Vigo, o Goberno anunciou o reparto entre comunidades de test rápidos para aflorar os casos ocultos. Ten información de cando empezarán a recibir este material e de cando empezará a Xunta a utilizalos? Segue a Xunta con escasez de outro material, como se anunciaba onte? Efectivamente, o Ministerio de Sanidade nos leva comunicando desde fai algúns días que
A entrega de material sería de forma inmediata. Bueno, de momento teño que dicir que, salvo que non teña información en tempo real, o Consello de Sanidade acaba de salir de aquí, non temos ningún material. Me agrada que esa información xa teña o compañero de Faro de Vigo. Nós neste momento non recibimos ningún material. Esperamos esta tarde recibir material. Necesitamos PCRs, é dicir, o nome técnico para seguir facendo as probas a todas as persoas que non la soliciten. E tamén necesitamos, pois, insisto, mascarillas, gafas, vestimento, en definitiva, empezando polo personal sanitario, seguindo o personal que traballa nas residencias da terceira idade, nos centros de discapacidade e internamento, tamén de protección civil, tamén, en algúns casos, das persoas que están neste momento traballando en establecementos que siguen abertos para manter un mínimo de abastecemento sanitario ou alimentario á sociedade, e tamén aquelas fábricas que, cumplindo estrictamente os criterios de seguridade e saúde laboral, podan seguir producindo para que o país non se pare e o país non se caiga. Si temos información de recibir material, faremos pública en tempo real. Oxalá esa noticia se poda confirmar nas próximas horas. Sí, Agencia EFE, ¿tiene previsto la Xunta aprobar alguna medida económica adicional? O Goberno, despois de celebrar este Consello, quedou convocado para o próximo venres, outra vez, co obxectivo de avaliar, en primer lugar, a letra pequena de un paquete de medidas anunciadas onte polo Goberno Central, que xa están publicadas no Boletín Oficial do Estado, que, sin dúbida, é un avance moi positivo, no senso de manter os mínimos vitais das empresas e das persoas. Trátase, sin dúbida, dun avance importante, pero que hai que coñecer polo miúdo, que hai que interpretar de forma correcta e, probablemente, na nosa opinión, que haberá que complementar nos próximos días. Me refiro ás decisións do Goberno Central. A Xunta de Galicia está estudando estas novas medidas económicas, novas medidas laborais. Estamos compartindo estas medidas cos axentes sociais. O próximo luns haberá unha reunión cos axentes sociais de Galicia e tamén cos representantes dos empresarios. O día de hoxe, o día de mañá, o día venres, seguiremos tendo en contacto para auscultar as necesidades das pequenas empresas, das medianas empresas e dos autónomos. O próximo venres celebraremos un Consello da Xunta para tentar, no ámbito das nosas competencias, ver que cuestións adicionais podemos aprobar, incluso, si temos capacidade económica, incluso por riba das nosas competencias. Evidentemente, as capacidades económicas están limitadas polas decisións da Facenda Pública Estatal. De momento, a Facenda Pública Estatal, na videoconferencia que mantivemos onte coa ministra de Facenda, pois o único que se nos trasladou é que siguen as entregas a conta, é dicir, o que estaba previsto remitir ás comunidades autónomas por 12avas partes, é un fondo que non se vai a distribuir de 1.000 millóns de euros na sanidade, que de momento non sabemos o que lle toca a Galicia, e outro fondo de 600 millóns de euros en políticas sociais, 300 para os concellos, 300 para as comunidades autónomas, que se repartirán con criterios do plan concertado e que estamos falando en Galicia no entorno de 20 millóns de euros para apoiar as políticas sociais. Isto é a situación actual. Por tanto, entendemos que as decisións económicas e laborais do Goberno Central se están estudando seguro por todas as empresas. Neste momento, a Xunta de Galicia o está a facer. Entendemos que esas medidas deberán ser complementadas en días posteriores, o cual é lóxico, dado que onte a inxección foi unha inxección de máis de 100.000 millóns de euros, máis medidas de réximen da Seguridade Social ou medidas salariais nos ERTES que se van a tramitar, e as competencias da Xunta de Galicia, sin coñecer exactamente cal é o alcance do noso presuposto definitivo, as vamos a estudiar no ámbito das nosas competencias e, se é posible, tamén algunha medida adicional fora das nosas competencias. Sí, sobre a afectación a empresas, el diario.es pregunta cal é o número de expedientes de regulación de emprego recibidos pola Xunta, cantos se aceptaron e se está Citroën entre esas empresas.
Teño os datos dos ERTES na miña documentación, non o teño aquí neste momento, pero lle podemos facilitar este dato unha vez finalizada a rol de prensa, non solamente ao medio que o pregunta, senón a calquer medio que teña interese. Efectivamente, hai un incremento importantísimo dos expedientes de regulación temporal de emprego que están sendo presentados ante a autoridade laboral e que se están tramitando de acordo co Boletín Oficial do Estado, é dicir, con absoluta automatismo, sabendo cales son as retribucións das persoas que estén sometidas ao ERTE, sabendo que se manteña a relación de emprego pero suspendida, e sabendo que as cotizacións empresariais lle corresponde o seu abonamento ao Goberno Central, supoño que con fondos do Ministerio de Traballo ou con fondos da Seguridade Social. Sí, Onda Cero quere unha valoración sobre o anuncio de Inditex de poñerse a disposición do Goberno para fabricar material. Pois é un gran anuncio, sen ninguna dúbida. Primeiro, porque esta empresa é unha das empresas logísticas máis importantes do mundo. Segundo, porque ten moitísimos proveedores en Asia e en outros lugares que teñen unha gran capacidade de produción de mascarillas. Terceiro, porque é unha empresa radicada en Galicia e, polo tanto, espero que ese material poda vir para toda España, por suposto, pero para Galicia de unha forma máis concreta. Radio Televisión de Galicia pregunta se hai estimación de ambulancias e do número de camas adicionais que poden aportar os centros privados e os hotéis. Sí, seguro que sí. Neste momento, todas as camas privadas ou concertadas están a disposición do Servicio Galego de Saúde. É evidente que nesos hospitais hai actividade. Primeiro, hai persoas que estaban hospitalizadas, persoas que seguirán hospitalizadas, pero según se vai levantando unha alta hospitalaria, esa cama queda a disposición do Servicio Galego de Saúde. O número de ambulancias foi incrementado no día de onte a disposición do 061 e, por tanto, temos os dispositivos coordinados dende a Consellería de Sanidade, tanto os dispositivos hospitalarios de internamento como os dispositivos móviles, ambulancias, a disposición do 061. Europa Press, nesa liña, pregunta si el Sergas asumirá la factura de los centros sanitarios privados y si hai un cálculo del importe a lo que pueda ascender. O venres, o Conselleiro de Sanidade fará unha proposta ao Consello da Xunta do impacto económico que se irá movendo por semanas. Non sabemos canto vai durar a pandemia. O que sí sabemos é que esta pandemia, desde o punto de vista sanitario, vai a ter un impacto moi superior aos 15 días. Os 15 días de confinamento que se decretado no estado de alarma, en primeiro lugar, non sabemos se van a prorrogar. Primeira consideración. A segunda, se prorroguen ou non se prorroguen, o estado de emerxencia sanitaria continuará. E, en consecuencia, o impacto económico sanitario non o podemos en ningún caso concretar neste momento. O que sí está claro é que os créditos da Xunta de Galicia, a prioridade número 1 é sanidade. E, por tanto, todo o noso presuposto está confinado para a Consellería de Sanidade, descontada, lóxicamente, as nóminas do persoal público ou persoal que cobra de forma directa ou indirecta a través da Xunta de Galicia, que esas están blindadas, dado que neste momento a instrucción que temos é de manter o 100% das retribucións de todo o personal, as 90.000 familias que traballen de forma directa para a Xunta, máis os centros concertados que tamén teñen unha relación directa coa Xunta de Galicia, é dicir, máis de 100.000 nóminas financia mensualmente a Comunidade Autónoma. Salvo eso, o resto de personal, o resto de presuposto, está adscrito de forma prioritaria o gasto sanitario e, en consecuencia, a cubrir todas as necesidades sanitarias. Galicia Confidencial apunta a información científica para indicar que semella que o índice de contagio en Galicia xa non é importado, senón propio. Entón, pregunta polas previsións da Xunta de cando será o pico do coronavirus e a canta xente afectará. Quero decirlles que dos 49 pacientes activos que dimos entre as 16 horas de onte e as 18 horas de onte e as 18 horas de antonte, os 49, dos 49, 26 proviñan de dúas excursións, unha a Lloret de Mar e outra a Benidorm. Por lo tanto, seguimos sufrindo a consecuencia
de o non peche ou non aprobación de alerta sanitaria no conxunto de España. Por tanto, o que nos preocupa neste momento, a prioridade máxima é todas aquelas persoas que estiveron fora de Galicia durante os últimos días ou semanas. Hai un período de incubación como mínimo de 5 días, pode ser asintomático e no día sexto empezar a ter xa alguna sintomatoloxía. Esa é a prioridade número 1. Por suposto, a prioridade dos maiores sigue sendo unha prioridade permanente, aínda que non viaxaran fora. Pero o 50% dos activos de onte son provenientes de 2 excursións, unha a Lloret de Mar e outra a Benidorm. Por conseguinte, a conclusión é que, de momento, o contaxio ten como mínimo a metade da causa, xa agora, todavía, transcurridos máis de unha semana, a causa é de galegos que saliron fora da comunidade autónoma. Xa entramos no tema do peche da convocatoria electoral. La Voz de Galicia pregunta si significa que deben pasar de novo os 54 días dende o decreto de convocatoria de presidencia e si cree que será posible a celebración conxunta co País Vasco tendo en conta as circunstancias de ambas comunidades. E pola súa banda ABC pregunta se se puxo en contacto con Pedro Sánchez para abordar a desconvocatoria. Efectivamente, empezamos de novo. Neste momento estamos en funcións de goberno ordinario. Non hai ningunha incidencia como consecuencia da anulación da convocatoria electoral. O goberno recobra para sí as súas competencias plenas desde o punto de vista político, desde o punto de vista de decisións administrativas e políticas e desde o punto de vista de comunicación, os medios. Por tanto, é imprescindible facer unha convocatoria, empezar de cero, cun un listado de persoal de censo electoral de todos aqueles que teñan os 18 anos cumplidos no momento en que saquemos o novo decreto, por lo tanto, haberá un cambio de capacidade de sufraxio activo de persoas que podan votar e haberá que reconstruir e aprobar outra vez as listas electorais de todos os partidos políticos e, en consecuencia, estamos gobernando como se non houbera ninguna convocatoria electoral e a convocatoria electoral se fará cando se cumplan 2 requisitos. O primeiro deles, cando se levante o estado de alarma e o segundo deles, cando se levante o estado de emerxencia. A partir de aí, o presidente da Comunidade Autónoma oirá os partidos políticos e, unha vez oídos os partidos políticos, sin máis trámite, decidirá a data das eleccións. As publicará e empezarán os 54 días a contar como nun período electoral normal. Se é posible ou non é posible, o que sí está claro é que as xuntas electorais, do mesmo xeito que eu mantive en contacto permanente con o Lehendakari, e chegamos, desde o punto de vista dos servicios xurídicos e dos propios presidentes autonómicos, o mesmo punto, e o decreto prácticamente igual, o do Goberno Vasco e do Goberno Galego. A partir de aí, o que pode variar é cando finaliza o estado de alarma, o estado de emerxencia sanitaria en Euskadi e en Galicia. No caso de que finalizasen o mesmo día ou a mesma semana, poderían volver a coincidir. No caso de que non finalizasen e o estado de emerxencia sanitaria en Euskadi ou en Galicia se prolongase durante varias semanas, pois entón habería dificultades para volver a coincidir. Pero neste momento é imposible saber cando van a ser as eleccións autonómicas, porque non hai nadie que poda adivinar cando se vai a regularizar o estado sanitario nin en Galicia, nin en Euskadi, nin en España, nin en Francia ou en Alemania ou en Italia ou outros países afectados. Por tanto, non temos imposibilidade de facer unha previsión de cando poden ser as eleccións, que neste momento, como comprenderá, non ocupan un minuto de preocupación a ninguén. Había outra cuestión. Si se ha puesto en contacto con el presidente Sánchez para trasladarle la desconvocatoria. Nos entendemos que a Xunta Electoral autonómica, tanto a vasca como a galega, mantiveron contactos coa Xunta Electoral Central, que é o máximo órgano para dilucidar cuestións electorais. Os 2 ditames das xuntas electorais vasca e galega coinciden en que, unha vez que o presidente do goberno dicta o estado de alarma, automáticamente
quedan os presidentes autonómicos habilitados para tomar decisións no ámbito das eleccións. É unánime o informe das asesorías xurídicas de ambos os dous gobernos, os informes dos parlamentos de ambos os dous gobernos e os informes das xuntas electorais de ambas as dúas comunidades autónomas. Por conseguinte, unha vez asinado o decreto que acabo de facer, se remite ao Boletín Oficial do Estado para a súa publicación. En consecuencia, a Xunta Electoral Central, estou convencido que ten información que o órgano electoral que corresponde ao ámbito do Estado, ao ámbito de toda España. Non hai máis preguntas. Pois, moitísimas gracias e seguimos traballando. Cuídense. Grazas.